Seguimos adiante en Voces de Lugo e a Mariña de Radio Voz. Aulas Galegas é un proxecto que nace estes días, onde a xente está facendo ou dando o mellor de sí para crear iniciativas moi interesantes. Nace dende un grupo de docentes, pero estánse a sumar profesionais de distintos sectores. Unha desas docentes é a chailega Mar Hermida, ela é a profesora de lingua galega. Mar, que tal? Bo día. Hola, bo día. Aquí, encerrada. Como todo o mundo. Como nace Sí. Aulas Galegas? Cal é a idea, o xerme inicial de Aulas Galegas? Mira, o xerme inicial de aulas galegas é compartir o traballo que se fai en Galicia polo profesorado e polo alumnado e compartilo, non? É un portal educativo que está realizado por un grupo de docentes sen ánimo de lucro que creemos que ante esta situación de illamento que provoca o coronavirus debemos ofrecerlle á sociedade unha axuda educativa, non? Entón, este portal nace para axudar o alumnado, as familias e tamén ao resto de profesorado a atopar recursos e materiais en galego, en lingua galega. Esa é unha das premisas. E tamén que a vocación do portal non é sustituir as indicacións educativas que o profesorado lle faga ao seu alumnado, nin no ensino regrado, nin o papel tampouco das administracións. Non pretendemos meternos nese ámbito, non pretendemos sumar e achegar, pois iso, un material en galego. A nosa intención é ser unha fonte de recursos que sume neste panorama educativo galego, neste encerro que temos que sufrir todas e todos. Por tanto, un proxecto aberto, non? Para quen quera poda adherirse e sumar a súa experiencia dentro do seu sector e dentro destas liñas básicas que pauta Aulas Galegas, non? Sí, colaborativo de partillar. Cada persoa temos na web aulasgalegas.org, temos un formulario de contacto e aí a xente vai se anotando pois naquela parcela, naquela materia que de participar. Estamos máis de 250 persoas xa, dunha idea que comezou o venres e que saiu a luz o luns. Bueno, pois eso fala de o ben que está encaixando esta idea. E o que nos gustaría saber é que atopamos se entramos en aulasgalegas.org, Mar. Pois mira, temos agrupado por seccións, por materias, por niveis, dependendo do que como queiras buscar a información, non? Temos unha sección moi importante que a nos parece fundamental, que é Estamos cos maiores, que é dicir que non ofrecen outros portais. Nesta sección de Estamos cos maiores, a parte de docentes, contamos cun equipo xerontolóxico onde están terapeutas, psicólogos e outros profesionais deste campo para ofrecerlles ás persoas adultas pois materiais nos que traballaren ou participaren ou ser lúdicos, non xogar coa rapazada. Temos tamén unha educación emocional, é fundamental para nós, e máis nestes días de illamento, non? A través de orientación, do apartado de orientación. Temos lecturas compartidas con pequechos, lecturas compartidas de adolescentes, lecturas compartidas coas persoas adultas. Temos tamén unha sección que se chama Enredos, que son xogos para facermos en familia, para colaborar, non? Compartir todo ese tempo que temos que estar na casa, pois compartir, non? E que teñamos varias opcións. Temos outra sección que é curtas das aulas. E que son curtas nas aulas? Pois son curtas que elaborou o alumnado galego e que tiveron certo recoñecemento pois no Festival de Ollogoi e noutros festivais que moitas veces quedan aí illados na docencia en algúns institutos e o resto non os coñece, non? Pois ese tamén lle damos difusión. Temos tamén atención á diversidade, onde imos traballar a diversidade, non só digamos, o que se considera normal, non? Senón tamén as linguas de signos, as pictogramas, etcétera, non? Atender a todos os ámbitos. Despois temos pois, xa seccións de linguas, de materias, perdón, de biología, ciencias sociais, lingua galega, lingua castelá, quer dizer, todas as materias educativas, digamos, non? Tamén por seccións.
É curioso que nestes poucos días de vida de aulas galegas, físicamente, claro, non vos coñecedes, non? Isto todo vai xurdindo vía rede, non vos coñecedes moitos porque, claro, non tiveches a ocasión de xuntarvos, non? Cosa que faredes cando a situación se normalice, non? O mellor ou non. Mira, todo isto xurdiu dunha idea de Pilar Ponte, que é unha compañeira que traballa no IES da Póvoa do Camiñal, que me unha chamada ao Benres. Mar, mira, estamos facendo isto, que che parece? Automáticamente, sí. Con ese grupiño de sobre 30 persoas puxemos todo a andar, non? E agora estamos, como xa dixen antes, máis de 250, case 300 persoas colaborando en todos os niveis, dende infantil de 3 anos até bacharelato. Antes de que se me esqueza, quería darvos as grazas, ou quero darlle tamén as grazas a toda esta xente, estes docentes que colaboran, non? Que dan o seu tempo, o seu material, non, o seu traballo, agradecervos a vos a recepción, aos medios, e tamén ao público nas redes, porque estamos nas redes sociais, estamos en Instagram, estamos no Facebook, temos unha canle de YouTube, estamos en Twitter, bueno, quero iso, antes que me esqueza, darlle as grazas a xente en xeral, e a xente que colabora, a xente que nos difunde, e a xente que nos apoia e nos manda mensaxes de ánimos, claro. Porque nos estamos dando conta de que era un proxecto necesario. Sí. Necesario porque está tendo moitísima repercusión. Porque hai proxectos similares, pero en lingua galega escasos, non? Claro, hai proxectos similares, pero non abarcan todos os niveis, despois non están todos en lingua galega, non está todo en lingua galega, que tampouco hai as seccións que vos contaba antes, quer dizer, é máis educativo, dirixido ao ensino regrado, non? Mais que a compartillar todo para a familia, para adultas, para pequechas, para un pouco todo, atender a educación emocional, por exemplo, non? Para nós é fundamental. Entón, intentamos ofrecer un material diferente, intentamos ofrecer un proxecto distinto, non? Aulasgalegas.org. Imos concluindo xa, Mar, recordando como o público pode acceder a todos os contidos e como pode achegarse, xuntarse aqueles interesados en aportar material, experiencia e coñecemento. Pois mira, nós publicaremos cada día material clasificado por nivel académico, materia para as diferentes etapas, infantil, primaria, secundaria e bacharelato. Compartiremos tamén contidos educativos feitos específicos para esta iniciativa ou outros que paga a pena divulgar. E tamén temos, que me esquecía, unha sección específica para o profesorado, onde está organizada por departamentos didácticos e ali outro profesorado pode incluir páxinas ou ferramentas que poidan ser útiles. E a xente, aparte de acceder á web, aulasgalegas.org, todo en minúscula, pode atoparnos no Facebook, pode atoparnos no Twitter, no Instagram, no noso YouTube. E dentro da web temos un apartado que contacte e participa. E aí hai un formulario onde ti pos os teus datos de contacto e nos poñémonos de acordo con esa persoa, pois en que pode colaborar, que nos pode ofrecer, envíanos o material ou os enlaces ou as ferramentas, bueno, o que se considere oportuno, e nos xestionámoslo despois para publicalo na web. Bueno, nun futuro recordaremos que naceu nunha situación difícil, particular, nesta pandemia, neste estado de alarma, pero estou convencido de que vai durar no tempo e iso quedará no anecdótico nun futuro, non? Porque se irá consolidando este proxecto cooperativo de coñecemento dende a docencia e dende o idioma galego. Mar, parabéns pola iniciativa aos que comenzastes e que sexa moi duradeiro no tempo. Esperamos que sí, porque os proxectos colaborativos que parece que sempre están aí como compartillados así en seccións e apartados do Instituto, agora sai a luz pública e vemos que podemos facelo e que podemos facer con calidade. Mana Hermida, docente, profesora de lingua galega, Xier Madina, graciñas por estar connosco, moita sorte con este proxecto.
Moitas grazas e un saúdo. Seguimos adiante en Voces de Lugo e a Mariña de Radio Voz.